Os a vos están de moda. Actual crise económica, ponos no escaparate da actualidade, exercendo novas funcións, asumindo novos roles que exceden do cuidado puntual dos netos. Alguns incluso chegan a converterse en sostedores da economía familiar. Isto impídelles descansar, vivir a súa vida con tranquilidade despois dunha longa etapa laboral. A crise, pola súa parte, agudiza e fomenta tamén este tipo de actitudes e de comportamentos que derivan na frustración deste colectivo especialmente vulnerable, cando non tamén en abuso por parte dos seus descendentes. Este, polo tanto, a nosa proposta. A vos, cuidadores, contamos hoxe coa contribución de tres convidados que nos van a axudar, como non, a analizar esta nova emerxente realidade social. Fernando Veiga, que é o xefe de xeriatría do Hospital Lucus Augusti de Lugo. Benvido. Grazas por estar aquí. Tamén nos acompaña Laura de la Cruz, que é psicóloga e é coordinadora dun proxecto único en Galicia sobre avós educadores e tamén é coordinadora da Asamblea Local da Cruz Vermella en Carballo. Buenas noches. Moi boas noites e gracias por estar aquí. E finalmente, Xoán Luís Pintos, que é un recoñecido sociólogo, profesor emérito da Universidade de Santiago. Moi boas noites. Boas noites. Tamén lle agradezo especialmente que se encontre aquí con nós, sobre todo porque había tempo que non se deixaba tentar por unha invitación dos medios públicos galegos. Exactamente. Non hai que abusar. Neste tempo, ademais, foi avó, non? Sí, sí, sí. Hai dous anos que xa son avó. Entón, cambiou o meu estado civil. Ten, polo tanto, experiencia por partida dobre. Teño experiencia. Pouca, pues, pero teño alguna. Pues grazas aos tres por estar aquí. E eu empezaría un pouco preguntando, e o fío da presentación, da realidade que acabamos de debuxar un pouco, como pinta esta nova realidade social. Hai motivos para estar preocupados, profesor? Eu penso sempre que preocuparse non sirve de nada. O que hai que facer é enfrontar o que nos percibimos. E unha das avantaxes que teñen os avós actuais é que mudou tanto a sociedade desde que éramos xóvenes até agora que xa non nos pode asustar case nada, non? Entón, eu penso que a xente maior, máis que ser unha rémora ou un transmisor dunha tradición fiel que todos os demás teñen que observar, pois é un axente de cambio. Estas cousas non se soen decir, pero a verdade é que eu entendo que os avós poden asumir mellor os cambios que a xente máis moza, porque xa cando éramos pequenos, pois xa as cousas eran de outro xeito. Bueno, era unha pregunta un pouco de situación para os tres, logo seguiremos abondando neses aspectos que fan referencia a tal como éramos, como mudou a sociedade e tal como somos. Así tamén, moi brevemente, neste intercambio un pouco de coñecementos e de opinións, hai os avós teñen motivos para sentir a súa vida hipotecada? Bueno, depende. No es hipotecada su vida, pero sí que es verdad que últimamente los abuelos tienen un poco más de presión en las familias, tienen más responsabilidad, porque empiezan a hacer funciones que antes, si la sociedad hubiera ido de otra manera, no cubrían. Empiezan a tener a los hijos y a los nietos en casa. Entonces, pues sí tienen un poco más de presión. En algunos casos, en algunos órganos familiares, otros no han cambiado, claro. Fernando Veiga. Vou dar a parte positiva do asunto. Si isto vale para que a persoa maior se integre máis aínda na familia, siga sendo un membro reconocido da familia, e encima aporte experiencia, aporte cultura, aporte unha escuela intergeneracional dentro da casa e ademais tamén aporte tamén economía e todo eso, pareceme bastante ben, sempre dentro dunhos límites, evitando abusos como puidera haber en algún caso. Uidos que logo evidentemente falaremos. Bueno, pois presumimos que esta vai ser unha conversa nos próximos minutos rica tamén en matices e interesante, pero saben os que nos seguen que case sempre tentamos buscar a complicidade do cine. Hoxe imos ver unha das secuencias máis recoñecidas da historia do cine español, na que moitos seguramente se van sentir igualmente recoñecidos. Thank you.
¡Fíjate, mira. Chencho! ¿Cuándo echamos las cartas a los reyes? Ahora iremos a ver al Rey Melchor. ¡Cómprame una estrella! Y haremos una en un papel de plata. ¡Compra una mulita, abuelo! ¡Ya la tenemos! ¡Pero está coja! Y al buey le falta la cabeza, que la rompió Mónica el año pasado. ¡Claro! Andáis dobrándolo todo, no respetáis nada, siempre lo mismo. Eso es imposible. Una secuencia perfectamente reconocible de aquella película, de aquella saga que fue a Gran Familia, y acerté que ya no queda apenas nada de lo que fue aquella sociedad y ese modelo de familia. Pero Chencho, de algún xeito, está na mente de toda unha xeración. E probablemente os pais de Chencho hoxe sean entrañables a vos. Non sei si estas imaxes poden recuperar unha certa actualidade. Profesor Pintos. Hai cousas que, evidentemente, xa non... Por exemplo, o número de netos, non? O número de netos nas sociedades máis urbanas pois reduciuse moitísimo por moitos factores, especialmente pois a vivenda, a economía, etcétera, non? Pero si se mantén o tema precisamente do digamos do coidado, sempre hai xeneracionalmente hai máis problemas entre as xeneracións contiguas que entre as que saltan, non? Entre os pais e os fillos sempre hai problemas. Por lo cuidado, por lo tal, por lo autoritarismo, por calquera cousa. Pero o salto ese xeracional eu penso que se mantén. É decir, que actualmente, mesmo con Pepe Isber, os que somos avós agora, pois mantemos cos netos unha relación distinta a que temos cos fillos. Eso penso que é positivo, porque é a configuración non de o que nos queremos, senón que para mí no, o máximo é ver como a vida sigue o seu curso a pesar de que un pode morrer, morremos ou morren moitos, e despois sempre sigue a vida, non remata as cousas coa morte dun individuo, senón que se mantén a humanidade. Pero iso é moi importante, de que o avó nunca suplante o pai. Decir, exacto. Que os papéis son moi diferentes, porque se o vai suplantar, entonces aí vai haber unha brecha familiar. É dicir, que iso hai que axudar, hai que estar noutro, nunha perspectiva un pouco diferente á hora de cuidar ese neto. Penso que son dúas formas diferentes. O pai sigue tendo as funcións de pai ou a mai, é dicir, que cando digo pai digo mai, as funcións que de sempre. E o avó, pois, asiste un pouco todo eso, e a parte, penso que é a parte agradable da educación dos nenos, non? É a parte agradable da educación dos nenos, porque na educación dos nenos tamén hai a parte que non é agradable, que lle corresponde xamente ao pai e a mai. Sí, bueno, yo pienso que para eso es fundamental, nosotros lo tratamos mucho en las escuelas de abuelos educadores, es fundamental que saber marcar los límites entre lo que es el padre, el abuelo y lo que se le va a decir al nieto. Tiene que haber una seguridad importante en que si el padre le dice a un nieto tú tienes que venir a las 11 hoy a casa, el abuelo sepa mantener eso para que no haya conflictos, como está diciendo usted. Porque unha cousa entendemos, obviamente, que, digamos, facerse cargo dos netos, axudar, apoiar, desde o prazer, desde un acto que é voluntario, e outra moi distinta, facelo pues, con exceso de responsabilidade, sí, cando é unha carga, non? Po pai é unha obligación, é dicir, po avó é unha opción, podíamos dicir, o asunto de cuidar os nenos, de educarlos, non? É dicir, que son cousas moi, moi diferentes. Tamén é diferente, si o avó, que son
son causas moi diferentes, que a veces o avó ten que facer de pai, e todos sabemos nas desgracias que hai nas familias que ando o avó ten que facer de pai, que é unha cousa moi diferente a cando conviven todos nunha familia extensa e que conviven as tres xeracións, ahora xa a catro, moitas veces que os roles son moi diferentes, cando por desgracia falta o pai ou falta a mai. Pasou moito aquí en Galicia, na cando houve a emigración, que os avós eran os verdadeiros padres de eses nenos, que é diferente, e xa teñen que traballar de outra maneira diferente. Sí, aí, sobre o que dixestes antes, me parece moi importante o tema dos límites, ¿no? Porque é unha das cousas que eu penso que a xeración de pais agora lles costa máis. Lles costa máis o... porque non van facer o que fixemos nós, o que fixeron con nós, que decir, as 10 en casa. Podes decir as 10 en casa, bueno, pois... hasta as 10 poder facer cantidad de cousas, ¿no? Entón, o tema dos límites eu penso que está variando moito, porque a veces os avós ven cousas que os pais non ven. E isto fai que, digamos, a imaxe esta navideña de avó, etc., está tamén a cambiar. Pero, decir, disculpe, ven cousas que os pais non ven porque non queren velas ou porque realmente non, non as ven? Porque, vamos a ver, o pai teñen, a nai teñen que sacar adiante a casa. O avó xa está en outra posición no sentido de que xa non ten esa obriga. Él está aí pois, para vivir, para manter o humor, sobre todo, por exemplo. Non? Moitos dos avós son xente con moito humor, que ve as cousas con distancia e que, polo tanto, pois aglutina máis a familia que non a autoridade ou a tradición e todo ese tipo de cousas. Entón, claro, os temas dos límites, como ti deseches moi ben, non se pode contradecir entre un e outro. É dicir, que o avó ten que manter os límites e a veces, pois, decirle ao fillo ou á filla a ver como está o teu fillo que non... Que era claro o aspecto dos límites. Estresar o desacordo. Sí, sí. ¿No? Gostaríame tamén que houbera pois, un tempo equilibrado para as distintas intervencións. Por exemplo, no caso de Fernando Veiga, vostede sabe moi ben que é moi importante o aspecto físico, físico desde o punto de vista da saúde, ¿no? Porque non é o mesmo a resposta que pode dar un avó, un ancián, unha persoa maior con 60, 70 ou 80 anos, non? Sí, afortunadamente neso melloramos moito. Afortunadamente nos últimos 10, 15, 25 anos as persoas maiores melloraron moito a salud, aumentouse a supervivencia unos 10, 15, casi 18 anos, sobre todo no caso das mulleres, e realmente hoi a xente, moi por decir unha maneira, xoven hasta os 80 anos, a partir de 80 nos homens e a partir de 85 nas mulleres, pois sí que se empeza a notar un declive importante nas funcións físicas e cognitivas, pero a verdade é que hasta aí hoi as persoas maiores están moi ben e poden afrontar calquera destas empresas de axuda na familia, tanto axuda como asistente, como levar os nenos ao cole, como facer a comida, como facer limpieza, este tipo de axudas, como axuda financiera, porque dase a casualidade que agora en época de crisis, como os outros empeoramos un pouco, os maiores siguen tendo unha pensión similar, pois relativamente pois están mellor economicamente que estamos os que traballamos así en xeral. Antes de entrar, por certo, nese retraso da institucionalización do que é un pouco a xente maior, pois precisamente polo factor económico tan importante, gustaríame que Laura aportara tamén un pouco a súa experiencia desde ese proxecto de avós educadores, non? Porque pode falar un pouco da parte práctica. Sí, bueno, nosotros hacemos un proxecto que está enfocado a abuelos e abuelas. Son abuelos e abuelas cuidadoras, son personas que tienen a sus nietos e a sus nietas en casa. Non é casual que se faga en Carballo? Non é casual que se haga en Carballo. Se hace en Carballo porque hubo un estudio en el que se vio que el índice de la población de abuelos que se quedaban con sus nietos era bastante elevado. Entonces por eso se hace ahí. Se hace en otras zonas de España, se hace en Asturias, se hace en zonas de Andalucía, pero bueno, nosotros en Galicia se hace ahora mismo en Carballo. Es un proyecto que se desarrolla mayoritariamente, es un apoyo psicosocial a los abuelos, porque se ha visto que los abuelos y las abuelas tienen una cierta sobrecarga de su rol. Entonces es un encuentro, allí se encuentran todos, tratan problemáticas, se enfrentan a los problemas que les surgen en las casas,
uno muy comentado. ¿De qué se queixan? Uno muy comentado suele ser las nuevas tecnologías, poner límites a las nuevas tecnologías, porque no es algo que hayan tratado o hayan visto más en su generación y nunca saben muy bien cuánto tiempo que tengo que tener a mi nieto frente al ordenador o qué es el WhatsApp, eso qué es, para qué, eso, qué puedo... Eso é a forma inversa do coñecemento, sí. ¿No? Sempre, tradicionalmente, o vello, a persoa maior, viña enseñando ao xoven, pero ahora, polos cambios que houve nos últimos anos, pois resulta que son os xóvenes os que enseñan ao maior. Isto non é negativo, isto é bon porque fai máis fácil a transición das persoas maiores de acomodarse ao novo mundo. O novo rol, non? Teñe que fazer un esforzo maior porque están ahora, con... Son os netos realmente o que lles enseñan aos avós a andar co smartphone, o teléfono móvil, a tableta e todo isto. E por parte son os abuelos os que enseñan a los nietos, incluso a nosotros, una buena educación. Creo que los abuelos son un pilar muy fundamental para la educación hoy en día, el saber estar, etc. Desde luego, un aspecto de un reto muy importante, profesor Pintos, o dos nuevos avós do século XXI, dar respuestas a nuevas tecnologías cuando se está en contacto con nativos digitais, que son los seus netos. Sí, claro. Pero ahí estamos empezando os vellos a darnos conta de que esa é unha carreira que hai que facer e que non temos feita. Entón, a verdade é que si medimos as cousas estas, os gadgets electrónicos, por exemplo, se está regalando por Navidades aos vellos, se está regalando tabletas, smartphones e todo este tipo de cousas. Están aprendendo moitísimo. Para que se utilicen os netos. Non te creas, que xa hai redes sociais nas que os yayoflautas, por exemplo, móvense moito por las redes sociais, sí, sí. Ese tipo de cousas. É moi interesante porque a vellez, digamos, é nefasta cando se di xa non teño máis que aprender. Entón, cando se dan conta de que siguen tendo que aprender, eso é magnífico para os vellos. E seguir tendo que facer, que danos esta época en que vivimos unha boa oportunidade aos maiores de seguir traballando pola familia. Claro, e non claro. De vivir en unha familia desmembrada como parecía que iba a ser fai 10 anos. Sí, aí eu quería decir unha cousinha. Sí, por así, favor, claro. Que os... hai unha especie como de engano en esa cousa de os novos modelos de familia. Eu penso que hai familias e hai cousas que non son familias. Os estadísticos, por exemplo, falan de hogar unipersonal. O fogar unipersonal non é unha familia. Pero outro día adicaremos, obviamente, un destes programas a falar dos novos modelos de familia, porque todo resulta interesantísimo. Claro, pero hai que distinguir entre os novos modelos de familia que o que é familia e o que non é familia. Porque senón se produce unha cousa estrana que é que o paso do tempo vital de xeneración en xeneración se está a rachar. Es decir, que os avós están cada vez máis preocupados porque os fillos non se divorcien. Ou que, digamos, existan aventuras fora do matrimonio e cousas dese estilo, como eso é o que ven nos medios, pois empezan a preocuparse de que a ver se seu fillo ou a súa nora... O cal reduce, por outra parte, claro, o clásico en Galicia, que era o conflito nora-sogra. Porque era sobre a base da propiedade do terreno. Sí, agora as sogras se non están xuntas non hai problema, non? Claro. Non hai problema. Pero, bueno, para facer unha forma moi drástica de arranxar o problema ese da sogra... E, en todo caso, non falamos hoxe de sogras, nin de noras. Pediríalles, por favor, que non se aparten un pouco do tema. Para eso estamos tamén nos medios de comunicación. Para aprender cousas xa xente que está a outro lado. Empezando por nos, pois contando un pouco coa contribución de xentes expertas como son vostedes. En calquera caso, neses novos modelos de familia, e agora permítame que o defina unha vez máis así, logo un día diremos o que é e o que non é, pero hai netos, obviamente, e hai distintas relacións, sobre todo cando hai divorcios, hai separacións, e establecense relacións moi diferentes, non? Cos proxenitores. Sí. A verdade que incluso
aquel fillo divorciado que volve a casa a ser outra vez cuidado polos seus padres, que supón unha serie de problemas, que tamén trae os netos a veces a esa familia, que era unha familia que estaba desmembrada e que volve desa maneira, que podemos dicir unha familia reestructurada ou como lle queiramos chamar. Decir, que bueno, pues son modalidades actuales que estamos vendo neso. Claro, que relacións de convivencia tan peculiares se poden dar, ¿no? Está eso. Algo máis que apuntar, profesor Pintos, neste aspecto? No, veixo moi convencido. Non quero desviarme do tema. Non quero aquí, non me desvío do tema. Simplemente decir que é moi positivo para os avós o que os netos lle exixan os seus traballos. É decir, que realmente non é meramente o xogar. Non meramente eso de que o facemos todos os avós, evidentemente, xogar cos netos, senón que os netos lle exixan aos avós cousas que non inmediatamente son así fáciles, non? O sea, que non é o bello tonto. Dicho sí, ponte, bueno, ¿verdad? Ahí está, sí. Digo, pero bueno, dentro de ese punto, cando tamén o avó ten que ter tomar unha serie de precaucións, non? Cando o avó se vai a dedicar a axudar a familia, vais a dedicar a cuidar os netos, eu penso que ten que tomar unhas precaucións importantes. Falábamos antes dos límites, eu penso que hai outras, penso que unha cousa é estar cos netos, convivir cos netos, e outra cousa é cuidar deles 24 horas. Creo que non, abuso, claro. Non? Creo, eso forma creo de que abuso. É un abuso. Un avó está ben que sea xeneroso cos seus netos, pero que non eso vai a supoñer, que non vai a supoñer eso que se quede sin que dinheiro, e que se solucione outro, que veña outro problema máis, que esa persoa quede, non? É cuidarse, sobre todo cuidarse a sí mesmo, que todo cuidador, xa sea o que cuida ancianos ou que cuida nenos ou que cuida sea, ten que cuidarse a sí mesmo, senón non aguanta. Bueno, quero escoitar algo máis tamén a Laura de la Cruz, sobre todo porque me consta que ten cifras, ademais actualizadas, cifras do CES, que é o Centro de Estudios Sociais. Sí, é o Centro de Estudios Sociales, hai unha cifra que dan en el 2011, que viene a contarnos que hai máis de 400.000 familias ahora mismo donde los abuelos y las abuelas son los que se están encargando de la unidad familiar. Bueno, puede ser debido a la época que estamos pasando de crisis o por otras razones. Nosotros pensamos que es más bien por la época de crisis. Pues bueno, ¿qué podemos hacer? Pues seguir trabajando para poder darles un sitio donde puedan desahogarse un poco, un apoyo, que vienen a ser las escuelas de abuelos educadores, y después buscar otras medidas, como hacemos en Cruz Roja, por ejemplo, o llamamiento, para hacer una hora más que nunca y apoyarlos en los que podamos a esas familias que están ahora mismo, como comentaba usted, en situación de crisis. E como poden interpretar ese outro dato, esa outra realidade a que facíamos referencia, que neste momento se está producindo tamén un retraso na institucionalización, por así decirlo, da xente maior, non? Porque o factor económico pesa, porque non se pode prescindir dos cartos. Penso que a institucionalización nunca é desexable. É dicir, a institucionalización dunha institucionalización que é o ingreso nunha residencia, asistida ou non asistida, é algo que é un mal menor, é un mal como outra cousa que en algúns casos pois é unha solución. Bien, non debemos pretender que a sociedade ou que unha sociedade teña como fin que unha persoa maior chegue a un punto e se meta nunha institución. É unha alternativa para determinados casos, pero que eu sempre defendo que a persoa maior debe seguir no seu ambiente, na súa familia, cos apoios da familia, cos apoios dos servicios sociales, cos apoios de quen sea, o vello sempre na casa a poder ser. Que isto retrasa un pouco a institución? Pois é verdad que sí, nos casos en que é necesario, e incluso pois sácase dunha institución, dunha residencia, a un anciano que estaba ali, tráese para a casa, porque non se pode sufragar ese gasto que supón, porque ben o que esa persoa está cobrando po apoio familiar. E moitas veces, claro, vai ser esa persoa a unha casa en donde non hai coñecementos de abondos para cuidalo, e sobre todo donde non hai voluntad, porque se houbera voluntad xa seguramente non houbera ido á institución previamente, non? Se foi ese o motivo de volvelo, pois seguramente eso de lugar a máis problemas que a beneficios. Sí, é que en Galicia temos unha especialidade que ha de coidar vellos. En todas as familias, isto, vamos, é a experiencia da maior parte da xente que eu coñezo, pois unha das cousas que se plantea básica na familia é quen vai coidar do vello.
cuando realmente... A veces es al revés, es el abuelo el que cuida de nuevo, bueno, otra vez a la unidad familiar. Sí, pero hay cosas y hay cosas, sí. Es decir, hay cosas de... Más veces inda o abo cuidado. Claro. Porque o abo ese que estamos vestindo muy ben aquí, é o abo de boa saúde, sí, que non suelen morrer de repente, que se vai a facer fráxil, que esa fraxilidade o vai facer dependiente, que desa maneira vai ser unha persoa discapacitada, que vai necesitar unha atención grande, en un momento, moitas veces, en que é moi maior, en que os fillos del son moi maiores, e a veces dáse esa situación que chaman agora a familia esa sándwich, que é unha persoa generalmente de 70 anos, que xa é unha avó, é unha avó, que está cuidando a súa nai de 90 e pico e os seus netos pequenos, a veces pois axudándolle con diñeiro o seu fillo. É dicir, son 4 generacións e temos aí unha generación sándwich de varios pisos. Claro, unha pregunta, se despois do que estamos escoitando, efectivamente estes avós e avoas que protagonizan esta nova realidade social, eles cuidaron dos seus fillos, agora cuidan dos seus netos, pero quen os vai cuidar a eles? Quen os cuida realmente? Dependiendo, si hay unos hijos que como dice el compañero, si hay unos hijos que tengan la voluntad de cuidar a sus padres, pues serán ellos quien los cuide, si no, pues... Seguramente no sea voluntad, sea filosofía del mundo. Claro. E a filosofía do mundo non vai a favor deso. A filosofía do mundo vai a favor do práctico, e o práctico non é cuidar ancians na casa. Afortunadamente vivimos en Galicia e Galicia todavía cuida os ancianos na casa, pero eso de cuidar os ancianos na casa tamén leva, eu coñezo un montón, sobre todo de mulleres que son as verdadeiras cuidadoras, un montón de mulleres que teñen a súa vida destrozada cuidando persoas maiores dependentes. Eu conozco mulleres de 50, 60, 70 anos que non saliron da casa nos últimos 2 anos, que non tuveron un domingo libre, que non teñen máis que cuidar a esa persoa, e aparte de eso, traballar, e aparte de eso, ser esposas, e aparte de eso, pues, serlo todo e non se pode ser nada. Sabémoslo, e obviamente tamén un tema o que somos moi sensibles desde espazos como este, pero antes falábamos tamén un pouco dos límites, é dicir, que o que debe ser, onde remata a colaboración, onde empeza o abuso, pero por exemplo no tema de educación, é dicir, hai moitas veces que os pais por falta de tempo, de oportunidade, delegan esa educación excesivamente nos seus fillos, non? É dicir, son nos seus pais, son os abosos que están cuidando dos netos a hora de educar tamén. Ata que punto? No meu caso non, pero... É que o seu caso non é representativo. Claro, non represento absolutamente a ninguén. Non, pero é certo que o suposto abandono, porque o problema está no conxunto das relacións sociais, non? Se os pais necesitan traballar os dous fora de casa, eso é a dificultade maior para a familia. Entón, claro, ni siquiera xa o tempo de falar con fillos. Entón, con respecto á educación, eu penso que os avós que teñen menos educación institucionalizada que os fillos, e que os netos moitas veces, verdad, pois poden poñer un certo contrapunto ao exceso de institucionalización da educación. É dicir, isto de ter as escolas e os colexios e inclusive as universidades como gardeirías para que non den a lata, pois non é positivo. Non vou facer alusión, verdad, ao asunto de... Debe ser o reflexo, a guardería debe ser o reflexo da residencia, non? Claro. Entón, habería que ver, bueno, ver como se poden facer cousas que resolvan os problemas da familia concreta, non? O sea, non se poden facer políticas xerais sobre o conxunto. Está ben unha lei de dependencia, a financiación é sempre o problema, verdad? Pero que deixemos moita libertade e apoyemos moito as diversas solucións que hai. Sobre todo, eu penso nas casas, claro.
Laura, por favor, que tenía la sensación de que quería intervenir. No, nosotros observamos que, bueno, en la zona donde nosotros estamos trabajando con este proyecto, sí que observamos que los abuelos y abuelas no suelen ser los que se ocupan de los nietos. No, todavía las guarderías, a lo mejor porque estamos en una zona un poco más rural, las guarderías no son tan ocupadas, se quedan más los abuelos. Entonces, si intentamos, en cierta manera, he oído un comentario del compañero, de hacer actividades intergeneracionales con ellos, juntarlos, y que en esas actividades hacemos también hincapié en ocasiones en pedir colaboración con los padres para que se sepa que los límites son de ellos, que la responsabilidad final es de los padres. Porque los abuelos pueden colaborar con sus nietos hasta cierto punto y pueden ayudar a la familia hasta cierto punto, pero la responsabilidad final de esa unidad familiar es de los padres. Bueno, falando de límites y de que temos moi pouco tempo, véxome un pouco na obriga de advertilos. Podería preguntarle a usted, profesor Pintos, pero vou deixar que me responda Fernando Veiga. Os netos, os rapaces pequenos restan liberdade, ¿eh? Pues seguramente, seguramente. Porque rapaces, si yo pregunto al profesor Pintos, va a decir que no. Los rapaces pequeños restan libertad, tal como está diseñado el mundo, tal como está diseñado el mundo actual. Los rapaces precisan de una persona, no quiero decir las 24 horas, bueno, incluso mientras duermen también hay que vigilarlos, pero claro que precisan de una persona que os vigile. Es decir, que restan libertades a familia, desde luego que sí, pero claro, es que a familia tampoco nos entiende, no se entiende sin los nenos pequeños. Por lo tanto, bueno, pues canta más gente en la familia para poder cuidar de eso, pues mucho mejor. Y que además esas festas, determinadas festas son con nenos. E con nenos pequenos, as Navidades, sí, etcétera, etcétera. Casi todas, senón, casi todas. Os vellos, que festa de Navidad podemos facer? Ninguna, o sea, nos vamos cos nenos, claro. Aproveito tamén para preguntar moi brevemente, xa que si nestes momentos de crise, é dicir, a familia da que estamos falando, ese núcleo é o refugio anticrise, debemos de entender tamén que neste momento é unha das institucións mellor valoradas, que recupera posicións. Pois sí, eso é absolutamente certo. Estando como estivo devaluada. Sí. A mí pareceme que eso é un dos das vías de solución máis importantes da crise. É dicir, que a familia se robustezca no sentido de relacións humanas, relacións económicas, relacións de traballo, etcétera, etcétera. Porque é como se poden conseguir traballos a través da familia, a través dos amigos, etcétera, etcétera. É por eso que a familia é a única institución que é capaz de cuidar do débil. É a única institución capaz de cuidar ben do débil. E o débil pode ser o neno, o débil pode ser o ancián cando empeza a perder memoria ou cando empeza a caerse. E esa persoa débil, ese miembro débil solamente na familia pode estar cuidado. É moi difícil cuidar a esas personas, aos nenos pequenos e a xente maior, moi maior, enferma e dependiente fora de un sitio que sea a familia. Eso é casi imposible. Por tanto, a familia, creo, leva moitos anos funcionando, tuvo moitos ataques, creo que terá que volver a remodelarse e actualizarse, evidentemente, pero a familia parece esencial para que sigamos vivindo. Un intercambio, desde logo, de experiencias moi rico, fora de toda dúbida, non? Onde está ese legado tan importante, esa remuda, que poden recoller os netos en esa tradición oral, como dicía, que está fora de toda dúbida. Antes facíamos referencia a unha secuencia cinematográfica. A mí gustaríame poñer tamén, antes da despedida, en riba da mesa, un libro de José Luis San Pedro, La sonrisa etrusca, que está precisamente protagonizado por un vello, por un avó, que ten unha relación especialísima co seu neto, que se chama Bruno. Os dos chamanse por igual, e ao final ese avó de Calabria acaba confesando que fixo polo seu neto cousas increíbles que non chegou a facer polo seu fillo. Non sei se isto se pode dar na práctica, profesor Pintos. Pois non sei, é que a literatura é a realidade máis profunda que temos. Entón, pois se os poetas e os novelistas contan cousas, é que poden ser realidade. Eu non sei o que se pode facer por un neto, pero sabendo que podría chegar a facer por un fillo, pois penso que non sería posible facer moito máis por un neto que por un fillo. Desde logo, unha boa reflexión final. Alguna recomendación xa para despedirmonos da xente que nos está vendo e que están gozando dos seus netos? Queremos máis netos. Claro, porque senón as preciosas... Máis netos, claro. Profesor Pintos, Laura, netos. Yo quería hacer una reflexión y darle la importancia, porque hay los abuelos y las abuelas
son muy importantes para la sociedad y es fundamental que estén ahí y que se sientan fuertes, que todavía valen para muchísimo. Fernando. Penso que a reflexión así fundamental é que é a integración das tres xeracións, agora xa casi catro pola longevidade dos membros da familia dentro dun mismo grupo, é que non ten por que ese grupo estar dentro da mesma casa física, pero sí que ten que manterse unhos lazos de unión entre as tres, catro generacións para que desa maneira podamos seguir sendo persoas e seguir sendo sociales. Pois algúns simplemente sentimos ou algúnas non te los he coñecido. Fernando Veiga, Laura de la Cruz, Xoán Luis Pintos, moitísimas grazas aos tres e polas datas que se aveciñan, que pasen moi boas festas. Igualmente. Boas noites.